A Orquestra Sinfónica de Galicia fixo as delicias dos asistentes no novo auditorio de Ribeira. Novo cheo no recentemente estreado auditorio de Ribeira que onde contou coa actuación da Orquestra Sinfónica de Galicia Os alumnos do Conservatorio de Música Municipal, membros da Coral e da Escola de Ballet Municipal e o alumnado do cuarto ciclo da Universidade, ademais de 180 veciños, cubriron as 480 butacas para coñecer de primeira man o repertorio da Sinfónica Galega tivemos un chou absoluto para escoitar a Sinfónica de Galicia no novo auditorio de Ribeira. Iso vennos a demostrar que Ribeira necesitaba eh, tamén espectáculos de primeiro nivel como os que estamos programando ao longo destas xornadas inaugurais que quero lembrar que se van a estender ata o 14 de xullo e eh, tivemos un cheo absoluto o primeiro día coa Orquesta de Cámara Galega, tamén tivemos un cheo absoluto coa eh, em, peza infantil Pinocho, e, por tanto estamos vendo que a xente de Ribeira demandaba esas, esa cultura de primeiro nivel que estamos traendo agora mesmo coas xornadas inaugurais. Recorda que o foro de 480 prazas quedou se escaso nesta ocasión. Eu quero lle pedir á poboación de Ribeira pousas desculpas non que, que, que necesitan porque evidentemente non pode coller todo Ribeira nesas 480 butacas pero dicirles que estamos traballando para que eses espectáculos se poidan repetir e se poidan eh, traer máis eh, no tempo non? Dicir tamén que a Orquesta Sinfónica de Galicia seguimos traballando en colaboración coa Deputación da Coruña para que poida vir máis veces a Ribeira, que se incorpore a cidade de Ribeira nesas pequenas selección de cidades nas que toca a Sinfónica de Galicia e, por tanto, creo que imos poder dar boas novas e que máis eh, veces poderá ser desfrutada en Ribeira. Eran as oito da tarde, cando deu comezo a función, o público asistiu á primeira actuación da agrupación en Ribeira, función que foi todo un éxito o seu xerente eh, deu nosos parabéns por unha organización perfecta dese acto, onde se convidou tamén ás entidades eh, municipais como poden ser o conservatorio os rapaces e rapazas que se están formando anualmente para ser músicos e músicas pois eh, estiveron ali presentes eh, convidadas polo Concello creo que era de recibo invitar a esa rapazada que se esforza para ter uns estudos musicais eh, que mellor maneira que ter unha masterclass como é a Sinfónica de Galicia no seu propio Concello Nestas primeiras tomas de contacto estánse axustando diferentes aspectos para garantir a mellor experiencia para o público. Pero a nivel de sonoridade pois pues está sendo moi, moi exitoso, a xente así non lo está dicindo, e tamén os profesionais. Estamos tendo espectáculos de diferentes estilos para que eh, ver as potencialidades dese auditorio e tamén que a xente coñeza como vai poder ser pois, pues, un espectáculo de danza, de circo, de teatro ou de música clásica. Entón, estamos tendo moi boas vibracións Nese sentido, eh, os técnicos pois, sí que nos están dicindo que hai que pulir algún detalle, pero que en xeral está sendo unha, unha boa, unhas boas jornadas de, de inauguración. Os músicos interpretaron diferentes pezas. Non faltaron obras de Richard Strauss, Bragner, ni Beethoven, piares esenciais da música orquestral dos séculos XIX e XX. <laughs> A este concerto da Orquesta Sinfónica de Galicia tamén acudiron as deputadas provinciais na actividade de González e Soledad Zagra, recital que se puido desfrutar en Ribeira grazas ao convenio entre a Deputación da Coruña e a Orquestra.